traballadores galegos que foron abandonados a súa sorte polos sucesivos gobernos do Estado e que tiveron que dar o paso a plantexar unha demanda de forma individual perante o goberno do Reino de Noruega simplemente por unha cuestión de dereitos humanos, ¿no? Que se recoñeza que os impostos que pagaron durante o tempo que estuveron embarcados nos bosques da Mariña Noruega antes de 1994, pues darían lugar a percepción dunha prestación ou, en todo caso, a devolución destes impostos indebidamente cobrados, ¿no? E tanto así que existe un desamparo social e legal destes colectivos que, dende logo, tiveron que autoorganizarse para defender uns dereitos que deberán de ser, digamos, obxecto da defensa dun Estado que di atender aos seus cidadáns, non? Nos plantexábamos na iniciativa dúas cuestións. A primeira, que nos agregásemos á demanda interposta nos tribunais noruegos e que unha comisión deste Parlamento se desplazase a Noruega tamén para traballar na resolución desta situación. Coa cintura que lle caracteriza a AGE e ao seu voceiro de pesca que utiliza nas canchas de baloncesto habitualmente, chegamos a un acordo de, para facer unha transacción co Grupo Parlamentario do Partido Popular e consultado tamén co colectivo respecto do que les demandan. E, polo tanto, vamos a plantexar unha situación que ten que ver con dúas cuestións fundamentais. É certo que no momento que registramos a nosa iniciativa para que o goberno galego e o conxunto Estado se agregase a demanda interposta en Noruega era un momento adecuado, pero pasados un mes casi dende ese inicio é posible que agregarse supoña unha dilación moi importante nun proceso que está a punto de terse a súa vista oral e que, polo tanto, nos comprendemos que o que é unha demanda entre Estados perante o Tribunal Europeo dos Direitos Humanos pola vulneración dos seus artigos ao respecto da non discriminación por razón de nacionalidade, como fixo Noruega, ao tratar de exixir aos nacionais galegos e españois que tiveran que ter a súa residencia fijada en Noruega para ter acceso a esta prestación, cousa que non lle pedía aos propios noruegueses, é unha discriminación fundamental dos dereitos fundamentais recollida na Carta dos Dereitos Humanos e, polo tanto, obxecto dunha demanda. Por tanto, vamos a tratar de chegar a un consenso co grupo maioritario desta Cámara por pouco tempo, donde se dice directamente que o Parlamento Galego insta a Xunta de Galicia a dirixirse ao Goberno do Estado para que adopte as medidas legais que correspondan e interpoña o amparo do artigo 33 do Convenio Europeo de Dereitos Humanos unha demanda contra o Reino de Noruega que está incumplindo o Convenio Europeo de Dereitos Humanos ou vulnerar a prohibición de discriminación por razón de nacionalidade por ter exixido a residencia para a inclusión no sistema noruego de seguridade social aos nosos traballadores do mar embarcados nos seus bucos. Requisito que, polo contrario, non se exixía aos nacionais noruegos empregados nos mesmos barcos, sen justificación objetiva e razonable para elo. E un segundo punto, sen prexuízo do anterior, inicia ao mesmo tempo unha negociación real, inmediata e directa co Reino de Noruega para alcanzar un acordo que permita poñer fin satisfactoriamente a situación de desprotección social en que se atopa con os nosos traballadores do mar emigrados no seu día a Noruega. Pasaremos o texto á mesa para que o poda trasladar aos servicios xurídicos. Por tanto, esperando que se sea apoiada polo conxunto da Cámara e que, de unha vez por todas, se solvente unha situación que ten pois a persoas maiores de avanzada idade pois cada 15 días na rúa reclamando un dereito que é unha pensión digna cando están a punto de acabar a súa pois a súa vida e, por tanto, é un tema de xustiza social urxente. Mais nada, moitas gracias. Moi ben, señor Jardo.